A seguinte casa é para o seu propietario unha especie de barco de luz que suca as terras da enseada de San Martiño de Ombreiro. Para describila así, xa podedes facervos a idea de que se trata dun home cun amplo mundo interior. Para comprobalo, chegamos ata a aldea lucense de Riazón, coa intención de presentarvos a Gonzalo Velasco. I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down. Hola, buenos días. Que tal, Gonzalo, como estás? Muy ben. Vos? Pois ben, estábamos vendo aquí a túa casa e vemos que está cargada de debuxos, como moi artística, non? Sí, sí. Son representacións da miña obra. Porque ti és artista? Eu son artista, sí. Pintor, debuxante. Pintor, artista das formas. Supoño entón a túa casa terá unha atmósfera moi influenciada pola túa personalidade. Sí, pola miña vida. Imos a velo. Vamos a verlo. I fell into a burning. Moita vidrieira, Sí, moita. Porque é un barco de luz que está aquí montado en Ombreiro. A túa casa é un barco de luz. Sí, é unha nave de luz. E sin a luz non existirían as formas. Entonces, para mí, a luz é moi importante porque vai elaborando as formas. Eu son un elaborador das formas tamén. When hearts like ours meet, I fell for you like a child. Dixo que as paredes son altísimas, o teito tamén. Sí, eso é que é moi importante para que se sinta un millor, porque é como se foran os templos. Os templos eran lugares moi altos e un se está moito mellor, sempre. E como veredes tamén aquí, teñen ventanas por todas partes, espacio exterior, que podemos salir e podemos abrir e ver todo o que hai por aí. Esta sería unha forma de ter comunicada a casa co exterior constantemente. Sempre co exterior podes entrar, salir e facer o que un queira. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. And she tied you to her kitchen chair, and she broke your throne, and she cut your hair. Como están feitas esas pinturas das vidrieiras? Estas están feitas en vinilos. Están sacadas de gravados meus, de xilografías, e postos aquí en vinilos e se pegan os cristales. E teñen a ventaxa de que a composición está así aberta para poder ver o exterior e que non quede un aislado. Tamén son vivas e rechamantes as cores que ti escolliches para as paredes. Claro. Sí, é unha forma de saltarse tamén as normas, porque se eu estou facendo a miña casa, podo facer o que quero. Entón, poño os colores que a mí me gustan e ao final quedan ben. Porque as normas están para transgredirlas, para rompelas. E vexo, entón, que este podería ser o teu fogar, pero un pouco o teu museo ao mesmo tempo, non? Pois claro que sí, é unha forma de que eu fago o meu museo e me vou a recrear en el, e vou vivir os meus días en el e me encanta, porque é como o cielo. O cielo é isto, para mí. Hallelujah, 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 hallelujah. Pois agora vamos á cociña, que é outra parte moi importante nun fogar. Nun fogar. Aí se cuece todas as batallas. Pasamos aquí. Veña. Como veredes tamén ten luz, ten color e é moi útil. E tes diferentes verdes, granates... Sí. Pois é facer unha composición de color, porque normalmente na cociña as digestións fanse mellor con colores vivos, con colores cálidos, mellor con colores fríos. E iso quen cho contou? Pois a experiencia. E que opina disto a túa muller? Pois a opinión é conjunta, porque entre os dous entendemos e eliximos os dous. Inda que eu máis ou menos podía encaminala por unha zona, pero ela tamén me axudou a elixir os colores e as formas. Non vas pola túa conta, entón? No, na vida hai que ir xa... Hai que ir con todo, hai que empatizar con todo, senón é moi malo. Está claro que ti tes predilección polo verde. Últimamente sí. Nunca... Antes no, pero últimamente estou pintando bastante con verde, sí. Esto va a salir bien y repetía, no sé por dónde fue el que sabía. Normalmente comedes aquí, non? Cando somos a familia que corta comemos aquí. Se non comemos ali, ou no comedor, comemos aquí fora.
comemos aquí fora. Ah, hola. Mira, hola, esta es mi hija Elena y mi suegra Carmen. Vexo que estades aquí de maravilla. Hombre, aquí no sabéis bien lo bien que estamos. Sí, esta parte a mí es la favorita de la casa porque desde a partir de la mañana hace sombra. ¿Usted de dónde? Yo andaluza, hijo. Yo conozco toda España, pero, hombre, Galicia muy bien. Y sobre todo cuando vengo, no gasto nada, me dan de comer y ya está. O como Dios. Qué sorte poder estar nunha casa como esta, ¿Qué ¿no? crees? ¿Tú ves qué casa tienes? Hombre, cuando venía allí también estaba bien, pero claro, como aquí no. Oye, ¿esto cuándo lo echáis? Moi pronto, avisámoste. Sí, hombre, que tenéis que avisar para verlo. Veña, chamoteo, vale? Venga, al cariño. Chao. Venga. Entón a túa muller é andaluza. No, a miña muller é asturiana. Ah, Asturiana está agora aquí en Galicia, pero é asturiana. Ahora vamos aos dormitorios. E pasamos por aquí por un autorretrato que fixe eu que fai 30 anos. Teño cariño porque foi unha cousa, un suceso tamén desos. a ver, esta habitación que é? Este é un dormitorio. Pasamos? E de novo repetimos o tema da porta exterior. E pois aquí hai un añadido que son uns armarios. Hai uns armarios que son... Pois xa vedes... Carai, como faz para chegar á parte máis alta? Pois hai que coller unha escada. Cada parede ten unha cor de azul diferente. Diferente, sí. Porque así equilibran. A ver, equilibran está en movimiento. De outra forma, quedan estáticos. E así sempre hai un equilibrio que te obliga a estar desperto. A estar desperto en cuanto a percepción. Esta, non sei como... Ola, estou abrindo unha porta que é corredera e, como veredes, en todas as habitacións que podemos poñelas, as puxemos, porque é unha forma de ocupar menos espacio. Bueno, esta é a habitación do meu fillo Gonzalo. A ver, vou enseñar os armarios. A ver, que... Anda, que salen aquí! Gonzalo é o amigo Aitor del Alma. Aí va, hola. Que facíades aí? Non sei, non sei. A ver, quen dos dous é Gonzalo? Eu. E ti? Aitor. Que sodes amigos como irmáns, non? Sí. Quen colleu esta habitación? Eu. Home. Aí sí. E collín o color do salón tamén. Tamén. Entón ti tiveches moito que ver nas decisións da casa, non? Cal é o teu xoguete favorito? Lucy in the sky with diamonds. Lucy in the sky with diamonds. Lucy in the sky with diamonds. Contoume un paxariño que vos, ademais, estades facendo por si acaso a vosa propia casa. Sí. Imos poder vela despois? Sí. Sí? Pois veña, seguimos vendo a casa principal co teu pai E despois vemos a casa de a vosa Logo casa. imos a ver a vosa obra. Seréis por aí? Veña, rapaces. Vale. Pódese contar? Si era que dice que colleu un pouco de abono para poñer a súa horta da casa. Ai, sí, iso te dixo. Bueno, pois este é o dormitorio principal, onde estamos a parella vivindo. Esa bonecada aí. Esa muñeca aí foi un regalo que lle fixera eu fai moitos anos a miña muller. Sí. Que é esa estatua que ten aí a súa beira? É que ela fai yoga e está metida no mundo un pouco oriental e gustan estas cousas todas. Ahora mismo non está aquí, pois está traballando, pero En que traballa? é médico, traballa aquí nun Otero de Rei. Aquí tamén temos un cuarto de baño, que tamén ten luz natural. Que ven o voso propio baño. Sí, que tamén é independiente, porque aquí temos unha porta tamén das corredeiras. E xa tes un apartamento independente. E depois aquí están os armarios. Con unha porta tamén que sale para fora, como todas. Aquí hasta o roupeiro ten porta ao exterior, eh? Claro, porque é unha forma tamén, si estás por aí traballando, pois igual cambiarte. Bueno, pois salimos á parte exterior da casa, donde temos un espacio suficiente para ter un cultivo de autoconsumo. Que cousas tes cultivadas por aquí? Sí, pois teño de todo. Mira, teño berzas,
galegas, versas asturianas, cebolas, tuve tirabeques, teño calabacís, teño acelgas, teño remolacha, e teño pepiños tamén coreanos. Que sorte para o teu neno poder criarse vendo como se traballa a terra e de onde saen as cousas, non? Sobre todo a mí me gustaría que supera que a terra nunca te engaña, nunca te engaña. Ti lle das a terra e a terra che vai a dar sempre. Horta tradicional, pero casa moi moderna. Esa é a túa combinación, non? Sí, é unha combinación porque ten a súa explicación, ten un significado. É como se fora a parte superior dun barco que está nun mar de ombreiro. E aquí é importante para que poda navegar eu en ela e que nos sintamos cómodos. Gonzalo, ti entendes algo do que está dicindo teu pai? Este xirasol que ainda apareceu agora. Este é a túa casa? A ver, e que partes ten? Ten chimenea, esta. E depois lle puxen aquí o suelo. Ese é o chan? Sí. De que está feito o chan da túa casa? Das mismas baldosas da miña casa, solo que esto, en vez de ser as baldosas do suelo, son dos zócalos. Que é esa queixiña? O jardín. Aí. Viva Sevilla, viva Triana. Viva Triana y la Torre del Oro. Ole, viva Triana y la Torre del Oro. Mora y Triana. Ole! Moi ben, familia Gonzalo, que prazer estar aquí e, bueno, coñecervos e ver a casa tan fermosa na que vives. Parabéns por este lugar tan acolledor. Si, eu tamén estou agradecido que haya recibido a vosa visita, porque é unha forma de transmitir algo que é necesario transmitir, que é amor. Fantástico. Grazas por iso. Vémonos. Chao. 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 Cañerito, te juro que